só sei emborrachar e que se remata alcalde invertindo no termal, coñecidos polos 40 graus e polo seu amigo Baltar. Agora será na tele o gran parque termal e o aquapar, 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 aquapar. Adeus aos balnearios, dille hola ao aquapar, o aquapar, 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 aquapar. Será na teu Vega como un gran parque termal. Se non consegues ser alcalde, di que a Xunta se presentará para montar un parque na lagoa do Gaiás. Se non desenchufe, eres xoven, vas ter que emigrar, pero o importante é tirarse en tobogán e o aquapar, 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 aquapar. De Europa o máis grande, ese é o aquapar, o aquapar, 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 aquapar. Adeus aos balnearios, dille hola ao aquapar. Se eres funcionario, xa non sei que estás a pensar, faite socorrista a traballar